Pois ala, aquí vos despedimos. Aí tedes o Pozo das Meigas. Tanto medo vos dá pasar por un carreiriño. E vos, que queríades ir dar a volta por toda a Olloa e por Leilón para vir dar a Curbián. Pero se só cruzar por un carreiro, que ni siquiera tedes que entrar polo Pozo das Meigas. Se o único que podedes ver aí é o pé mollado. Se pisades mal, esbarades e caedes, xa está. Eu por aí non paso de boa gana. Non podíamos ir por aí por riba. O camiño polo que viñamos ten que vir dar o que vendo Carballal. Por aí por riba. Aí por riba está todo cheo de toxos e silvas, non se dá pasada. Pero é que só cruzar por un carreiro, por favor. Se queredes, esperamos a que pasedes. Eu medo non teño, pero algo de reparo sí, as meigas sainas. Esta xente di que se aparecen por aquí, algo a ver. E tanto che poden facer ben como mal. Se che saen o paso e che falan, non lles podes dicir nada que as incomode. Mira, meu avó, cando quedou viúvo, cando morreu miña avoa, quedou un tempo vivindo só na casa que tiñan no mato, porque eles eran dali do mato. El non era amigo de mentir, iso que vaya por diante. E viñan as meigas mirar a ventá cada vez que se deitaba na cama. E veña a mirar. E tanto medo lles colleu que cavilou que se non marchaban e tiroulles un zoco. Aí xa o deixaron a gusto. Aquí ten xeito que se viron, que acompañaban a cada un que pasase. Pasaban por riba das silveiras e acompañaban a carón a cada un prado arriba. Pero é vos todo mentira. Que meigas vai haber? Iso é, que meigas vai haber? Eu creo que as meigas xa che veñen con nós. Xa, agardade, unha vez aquí ao lado, en San Cibrao, un pai e o fillo estaban arando nunha leira. E apareceuselles unha vella e pediulles un favor. E a vella seica tiña mal de ollo. O pai deulle unha mala contestación. E a vella puxose nunha esquina da leira a mirar sen quitar ollo da aveaca do arado. Cando levaban nada, 2 ou 3 regos, a aveaca rompeu. E o home amañouna. E así todo o tempo, a aveaca rompía e o home amañaba. Cando xa casi non andaban arao, do que rompía a aveaca, o home foi onde a vella e dixolle: "Vaite dai, meigas, non douche unhas vareadas." A vella marchou e puideron acabar de arar sin que rompera máis a aveaca. Mirade, non vedes ali unha muller segando na erva cun fouciño? Segar non parece que segue, pero é o ruido do fouciño. É o ruido ollo, pero ver non vexo nada. Xa listou, xa non está. Sí, por aí vai a meiga, correndo, co fouciño na man. Pero vos vedes visións. Pero que meigas vai haber? Mira, miña nai, vendo do entroido de Santo Xusto, viña co seu irmán. E a el doulle por pasar por aquí, polo Pozo das Meigas. Ela xa viña pensando con moito medo, agarrada a el, viña pensando en como ia saltar ese pasadoiro. E deuselle por rezar o que sabía. Cando chegaron, primeiro pasou o seu irmán. E despois, cando iba a pasar ela, apareceuselles unha muller moi grande, cunha luz de cores. Tan grande era a meiga, que antes ali había unha silveira moi alta. Pois a meiga levantou a perna e pasou a silveira sen tocala. Que medo traería, Virxe Santísima, que esvarou un pé e caeu no pozo. E despois, a seguir polo carreiro do camiño, volveuselles a aparecer, cunha luz de 7 ou 8 cores, que non era dunha cor soa. E dis que pasou aquí, nese pasadoiro? Aí. Sí, aí, por algo lle chaman o Pozo das Meigas. Vide, acompañádeme. Vide, seguídeme. Vide comigo. Vide todos. Vide comigo. Ali, ves aquel carballo, védelo. Aquel que é un pouquiño máis grande. Todas as noites, unha muller meiga agardaba a un mozo, mais ben el non a quería. Ela tiña unha sobriña con ela, e chamábase Vicenta. Entón, o mozo que lle gustaba, tivo un fillo coa súa sobriña. Vicenta, afectada, deixou non pasar. E máis tarde, ese mozo deixou a súa sobriña e ia para noutra moza. Entón, Vicenta, que era unha muller emeigada, todas as noites vixiaba de que o rapaz non fora para noutra moza. Entón un día, viñan dos rapaces de festa, e toparon e dinlle: "Vicenta! Ai, Vicenta, pero que faz, Vicenta?" Entón Vicenta vai e dilles: "Nada, gardo aquí o rapaz que non vai ser aos porcos, que non vai ser que se me boten ao millo de noite." Vai ser mellor dalo rodeo por Leilón a Olloa. A min entrou o medo no corpo. Por ali non paso. Agora xa da igual, muller, que total por aquí aparecen en calquer lado. Iso é verdade, polo que se ve, esta redonda está inzada de meigas. Pero a ver, vos ides de mulleres rabudas e davos medo cruzar por un pasadoiro ao lado dun pozo. Tanto medo. Mirade, vou ir eu primeiro e despois xa pasaredes vos. Veña, por favor.
pasa? A ver, por favor, pero que cruzar... Bo... Madre mía. Vedes? Nada, non hai nada, estou vivo. E cruzei polo pasadoiro. A ver, ó. Ficastes. Demo que vos fixo, es fólogos, ides os dos para o pozo. Ah! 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 De aí non saídes cos pantalóns postos. O Quitade qué? os pantalóns ou non saídes. Bo... Os pantalóns, pero ti estás tola. Que quitedes os pantalóns xa. Veña. Tanta prisa tais porque quitemos pantalóns, tío, que queres é vernos desnudos. Veña, que non temos todo o día. Bo... Está moteo. Ala! Que vos preste. Ya. Que canelas máis fracas ten o Santiago. Ah. E parecen dúas canas de millo. Non valen pra nada. Pois o Xulio non ten cu ningún, estás fameado de todo. Ala, tomade os pantalóns, aí os tedes. E dade grazas a Deus que o pozo non tiña auga, que senón había de sair algo mollado. Bueno, seco tampouco está, eh? Andade de día que a noite é miña. Andade Corre! de día que a Oh, noite é amiga! miña. Pero apura! Andade de día que a noite é miña. Ah! Andade de día que a noite é